Dios aviase de escrús polo Nadal, no cal navega polas luces e sombras da súa propia transformación da man da Masia. Marley, o socio de Scrooge, morre baixo a atenta e xeada ollada do noso protagonista. En noite boa, cando os corazóns se acenden xunto coas luces das rúas, Scrooge rexeita o Nadal e péchase no seu egoísmo e avaricia.
chega o agasallo con Nadal ten guardado para Scrooge. O espírito de Marley. O espírito de Marley ven a visitalo e amósalle como tras a súa morte está a vagar perdido e arrastrando todo o dano que en vida sufriu e fixo sufrir. Anúncialle que os espíritus do pasado, presente e futuro virán a amosarlle a verdade. Scrooge escoita a mensaxe do seu amigo, o seu antigo socio, e entra nun profundo soño.
espírito do pasado. Veño a reflectir a inocencia de cando eras neno e cando o brillo do teu corazón aínda non era eclipsado pola túa avaricia. Veño a mostrarche o afecto e o amor verdadeiro que deixaches pasar. Abre os teus ollos, querido Scrooge, e observa a verdade da túa historia. Scrooge, vas ver un Nadal de fai moitos
moitos anos. Non te recoñeces? Es ti na escola, de pequeno. Non te recoñeces, Scrooge? E agora, o espírito do pasado guíalo a unha viaxe pola súa mocidade. A ver que atopa.
Non a recoñeces? O teu primeiro amor, o amor verdadeiro que deixaches pasar. Eu son o espírito do presente. Veño a amosarche a felicidade da cal te afastas e a generosidade que negas aos demais. Ven comigo e dime que ves neles. E dime que ves en ti, Scrooge.
Scrooge, sabes o como as gastas? Queres ver como teu empregado Bob chega á súa casa? Todos agardan con ledicia e esperanzados a súa muller, os seus fillos e Timothy. Pero tú non lle pagaches. E Bob prometeralle o seu fillo Timothy operarlle.
Preséntome ante ti, bello Scrooge. Son eu a inevitable, a única seguridade, a irremediable morte. Vouche amosar o que che sucederá cando eu te leve tan perdido entre as cebras como agora estás, cego pola túa avaricia, e todas as túas moedas e o tempo que lles dedicaches caían unha por unha sobre a terra, deixando a pegada do teu egoísmo nos corazóns de quen te rodea e xacendo o teu cadaleito, tan só como a ti tes vivido. Observa, bello Scrooge, os presaxios da gran señora, a morte. Se valente, Scrooge. Mira.
pensamentos. Que pode facer a partir de agora? Seguir pensando soamente nel ou compartir cos demais? E así é como o corazón de Scrooge esperta e se abre, celebrando Nadal, celebrando a vida. ¡Feliz Nadal!